O noso Samaín. Benvidos e benvidas a unha das noites máis especiais do ano. Imos coñecer o Samaín. Unha festa chea de maxia, onde case todo pode acontecer. Viaxaremos pola súa historia, coñeceremos a súa orixe e viviremos esta festa como sempre se fixo, na nosa terra. Hoxe, na clase de Antón van ter unha xornada moi especial, porque mañá é o día de todos os santos. Nilda, a súa mestra, ten preparada unha xornada moi especial. Os nenos e nenas estánse a sentar ao redor dela, que lles vai a contar unhas historias sobre o Samaín, sobre a nosa festa dos defuntos. Cos nenos e nenas xa acomodados, Nilda comeza a explicarlles a historia do Samaín. O noso Samaín provén dos nosos antepasados celtas. Os povos celtas dominaron gran parte do oeste e o centro de Europa durante o primeiro milenio antes de Cristo. Eran uns povos moi afoutos e guerreiros que, coa chegada desta noite máxica, celebraban unha gran festa para conmemorar o final da colleita e o inicio do novo ano celta. Era tempo de gardar provisións para o inverno. Os días ían ser máis curtos e as noites máis largas. É precisamente nesta noite na que os celtas pensaban que as portas de alén se abrían e que as almas dos mortos regresaban coas súas familias. Tiñan a costume de facer farois con nabos e carbón quente para guiar aos espíritus bos de volta a casa e aos malos espantalos. Estes farois tiñan un poder de protección. Tamén lles deixaban fora víveres e doces para que comesen despois da longa viaxe. Esta noite non era recomendábel abrir a porta a ninguén, xa que trasnos e fadas vagaban a doután polos bosques e as aldeas. Se petaban na porta e era unha fada, terías un ano cheo de fortuna. Porén, se petaban na porta e era un trasno, caería sobre o teu fogar unha desgraza todo o ano. Aquí, no noso Samaín, antes de que se trouxese a cabaza de América, tamén adoitábamos baleirar nabos para facer farois. En cada lugar tiñan unha tradición. En Xermade, estes farois facíanos con remolacha e chamábanse bonecas. Nas Rías Baixas, Porto Novo, Sanxenxo, Cangas do Morrazo, chamábanse calacús. Adornan as cabazas coas espigas do maíz para aparentar que tiñan cabelo, mas non lle poñían luz. Pola zona de Cedeira, chamábanse caliveras de melón, que é como se lle di as cabazas que aínda non están maduras e teñen unha cor verdosa. Nas nosas aldeas existe a crenza popular de que cando os espíritus dos nosos seres queridos
regresaban ao mundo dos vivos, traían moito frío do alén. Por mor diso, acendíalles a lareira para quentárense ao carón do lume cos seus familiares. Hoxe en día, esta festividade é máis coñecida pola noite de Halloween, mas ten a súa orixe no Samaín. Co auxe da relixión cristiá, esta antiga festa celta comezou a chamarse o Día de Todos os Santos, que é como a coñecemos actualmente. En inglés é All Hallows Eve, que finalmente derivou no mundialmente coñecido como Halloween. Aquí, na nosa terra, antigamente contaban unha bonita lenda. Pensábase que cando alguén estalaba a casca dunha castaña, unha ánima do purgatorio liberábase. Con este conto, Nilda remata a súa historia sobre o noso Samaín. Os nenos e nenas están encantadísimas e xa están listas para ir a apañar castañas. Antón vainas asar na lareira da súa casa e comerá unha morea de elas. Pero do que máis lle gusta é estar a carón do lume ca súa familia. Antón e a súa compañeira Zoe levan xuntos unha gran cesta de castañas e os dous, moi larpeiros, só pensan no banquete que lles agarda cando cheguen a casa. E colorín colorado, este conto rematou.